Hoxe encontrámonos aquí en Goián, no viveiro de Angulas, dirixido por Chelo. Hola, boas tardes, Chelo. Pois nada, estamos aquí pois para saber un pouquiño de como foron os comezos, de quen foi a iniciativa, onde empezastes. Bueno, pois a iniciativa foi do meu marido, porque el era empleado dos vascos, traballaba con eles, e, bueno, mirou que había negocio en eso, entón surxou a idea de montar. Entón empezamos no ano 78, empezamos nun viveiro de alquiler, un sitio no Caralleira, onde agora é Río Tollo, e estivemos ali hasta o ano 86. No ano 86 compramos aquí este terreno e levamos aquí desde o 86. O sea, 31 anos xa. 31 anos, máis os que estuvemos no Caralleira. Como é o proceso, como empeza e hasta o final, hasta que salga daqui e chegan os platos? Bueno, pois a angula, bueno, primeiro, claro, pescan os pescadores, nos a recollemos nos puntos que están marcados de recollida, que son A Guarda, Tabagón, Forcadell e Tui. Entón, recollémola nas furgonetas e hasta traemos para o viveiro. E logo despois ten que estar aquí no viveiro en agua corriente mínimo 15 días para poder vendela. E despois, bueno, se saca, se lava, se coce, se enfría e se empaqueta. E vai ao mercado refrigerado, o sea, en frío, sempre nunca rompendo a cadena de frío. E dai xa distribuímos a pescaderías, a restaurantes, mandamos a toda España. Moi ben. E nunca viva, nunca sale viva daqui? Non, aquí é só cocida. Bueno, da lamprea, pois contanos un pouquiño, ahora que xa estamos en época dela, que chega aos nosos platos pois en moitas casas o Día do Pai, pois contanos un pouquiño. Sí, bueno, a lamprea ya compramos tamén aos pescadores, por unidade, por peza, separamos o que é a grande da pequena, e compramos a pequena a un precio e a grande a outro, e non la traen, e tamén ten que estar, a lamprea sí que ten que estar 3 semanas ben no viveiro para que este duriña, porque cando ven do río ven moi blanda, entón está aí en agua corriente. Enterámonos de que estades enlatando a lamprea. Como surxiu esa idea? Pois esa idea surgiu porque a xente viña aquí e te decía, mire, que a min só como é unha casa, ou a miña muller non sabe preparala, entonces pensamos, dicimos, vamos a preparala, a facela xa preparada, que a xente chega a casa e só se a quentar, que sea unha cousa fácil. Por eso, e tamén de cara a mandala fora, porque fora de Galicia non se sabe preparar a lamprea. Hai poucos restaurantes que a sepan preparar, entonces esa foi a idea. Estamos ahora empezando, non sabemos como irá a venta, pero bueno, sale moi ben, moi rica. Bueno, pois nada, gracias, Chelo, por a túa atención e pois por explicarnos como foi todo este proceso e toda esta aventura de meterte neste mundo da lamprea. Bueno, pois gracias, nada, para cando que irades están as portas abertas aquí, para que veñades cando que irades.